A Festa da Ciencia xa ten data. Entre o 2 e o 6 de xullo, o Campus Terra da USC acollerá a sexta edición do Campus Científico de Verán Xuvenciencia, unha iniciativa destinada a fomentar vocacións científicas entre alumnado preuniversitario. É un programa onde temos algo así como 150 persoas, entre docentes, persoal técnico da universidade e tamén outros colaboradores externos, facendo posible todos estes obradoiros, visitas, proxectos. O prazo de preinscrición neste programa, que amplía de 135 a 150 o número de prazas ofertadas, permanecerá aberto dende este venres 27 de abril ás 15:30 horas ata o vindeiro 6 de maio ás 24 horas na páxina web de Xuvenciencia. As prazas concederanse por rigorosa orde de preinscrición. E pensamos que é unha oferta moi ampla, moi diversa e que lles vai a permitir ao alumnado ver de cerca moitas áreas que poden coñecer, que lles poden interesar e que lles poden dirixir un pouco que o que van facer no seu futuro. Como novidade, logo de cubrir o formulario, o alumno recibirá un correo electrónico con acceso a un segundo formulario no que deberá indicar cales son as súas preferencias con respecto ás actividades ofertadas no programa deste ano. Para completar a preinscrición é imprescindible cubrir os dous formularios dentro do prazo establecido, pero este último non afecta á orde de preinscrición.